A mellora do saneamento en Vilagarcía estase a desenvolver en 2 puntos, no tanque de tormentas de Fexdega e no da Praza de Abastos. É un obrón, como se suele decir. Para estes 2 traballos invístense case 12 millóns de euros co obxectivo de minimizar os alivios ao río e de protexer a ría da Arousa. De nada vale facer grandes investimentos en outras obras hidráulicas se non se fan este tipo de infraestructuras que evitan, pois eso, que cando chega moita acumulación de agua, todo deixe de funcionar ou funcione moi mal. Por lo tanto, isto require moito investimento para ter un sistema de depuración. As obras están executadas o 80%, polo que a previsión é que poidan estar rematadas este verán. Por diante queda aínda unha das actuacións máis complicadas na desembocadura do río do Con. Nesa zona van perforar o leito do río para conectar as distintas canalizacións que rematan nese punto. Estes traballos, dunha gran complexidade técnica, durarán 3 semanas, agás dificultades técnicas inesperadas. Esta é unha obra das que son moi complexas, leva moitísima inversión. É certo que é difícil explicar en moitas ocasións aos cidadáns a simple vista, pois que hai obras que se aprecian máis, pero eu teño por experiencia contrastado que as obras soterradas, as obras que son tubaxes, as obras que son para evitar, neste caso, verquidos ao río, pois son máis difíciles de visualizar. Pero, ende logo, esta obra é moi importante para algo no que cada vez, afortunadamente, estamos máis sensibilizados. O presidente da Xunta destacou tamén o futuro investimento para a ampliación da depuradora Vilagarcía, que contará cun orzamento de máis de 31 millóns de euros. No ano 27 as obras xa teñen que empezar. Por tanto, esperouse moito tempo, un esforzo económico moi importante da Xunta e do Concello, como digo, pero bueno, xa chega a fase final de todo isto, que é empezar a construción no ano que ven. Rueda e Varela destacaron ademais a importancia da colaboración entre administracións para conseguir levar a bo porto grandes proxectos como estes. O presidente da Xunta puxo Vilagarcía como un exemplo nesta materia.